Ola, aquí estamos outra vez, como cada sábado, a esta mesma hora, en SOS, o seu programa favorito. Boas noites, Galicia, miñas donas, meus señores, ola amigos, benvidos. Como veredes, hoxe SOS trata das vacacións no camping. A vida ao aire libre, a vida campestre, ten moitas avantaxes. Cansos como estamos, de pasar o inverno traballando duro e encerraos, pois agardamos que chegue o verán para entregarnos a comunión ca natureza. Así contribuímos a favorecer un diálogo fructífero e proveitoso co noso entorno natural, o campo, ou non? Sí, amigos, sí, estamos francamente contentos e nunca mellor dito, francamente satisfeitos pola súa resposta ao noso concurso. Hoxe, por fin, daremos os nomes dos 3 primeiros galardonados co fabuloso premio das 1000 pesetillas. Así pois, moita atención ao noso programa todos aqueles que nos escribiron. ¿Sabes lo que te digo? Estamos muy altos. Esto non me gusta nada. Nin a min, nin a xente, tranquilo, non pasa nada. Sábado pola noite, verano, hora estelar. Pero vamos a ver, ti que querías repetirte? Che deron un programa, che foi dunha maneira, agora haberá que cambiar, non? Será de outra. Hai que facer unha tele variada. Sí, pero, oes, os audímetros... Ei. Esto non lle gusta a nadie. Non lle gustamos a ninguén. Pero para iso estamos nos aquí, non? Bueno, hai un par deles que lles gusta bastante, parece ser. Bueno, coño, en Galicia sempre houbo xente moi extrovertida. Sí. Bueno, habería que empezar con este programa dunha vez. Con cal, con este? Con SOS. Por certo, a quen se lle ocurreu semellante nome? Porque, chico, traballar nun programa que se chama Socorro, Auxilio, SOS, é dun morbo que... Eu de morse non entendo. Non, eu nin de morse nin de focas. O que está claro é que isto é unha misión divina. Sí. Adivina de que vai este programa e nos escribes a San Marcos, a este a min e non lo explicas. Vai de camping. Hace falta valor. Ven a la escuela de calor. Que se quede el infinito sin estrellas o que pierda el ancho mar su inmensidad, pero el negro de tus ojos que no muera y el canela de tu piel se quede igual. Si perdiera el arco iris su belleza y las flores su perfume, su color, no sería tan inmensa mi tristeza como aquella de quedarme sin tu amor.
me importas tú, y tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú, me importas tú, y tú, y tú, y nadie más que tú. Ojos negros, piel canela, que me llegan a desesperar, me importas. Se pode? Ah, sí, séntese, séntese. Galicia. Ah, Sada. sí, eu Galicia. Sada non, eu de monte. Eu moitas veces hai que camping, non? Pero eu gañar un pouquiño, pasar tempiño, non? Holanda. Holanda? Trip? Hidro. Eu Mary. Mensaje. Sí, de... No. Mensaje. Ai, carallo, ahora dándolle masajes hai que un giri. É un tal Isidro. Tú conocer chicos, señores, chicos, siempre jugar... Sí, amigos, a la rana, non? Tamén mulleres vir moito por aquí cortar o pelo. Sí. Simpáticos, a mí sí, simpáticos. Sí, moi simpáticos. Pasarán más de 1000 años, muchos más, yo no sé si tengamos la eternidad. Este local, amigos meus, está abarrotado. Baleiro de xente, pero abarrotado de recordos, de arumes, de historia alegre e cantante, pero tamén de historia intensa e pasional. Esta terraza que primeiro estivo na Coruña e logo viaxou a Tasada vai volver a abrir as súas portas para asombrar a propios e a extraños, porque a terraza non podía morrer. E desde aquí, desde esta xoia do modernismo, estamos unha vez máis, como cada sábado, para formularlles a primeira das preguntas do noso concurso. Moita atención, porque esta é a cuestión. Julio Iglesias é un celebrado cantante cuyos discos acadan niveis de ventas moi superiores aos de Ana Quiro, pero por qué? Pénseno ben e envíen a súa resposta ao apartado 707 de Santiago de Compostela. Non esquezan que o premio serán 1000 pesetillas. Eligio. Casino de la Coruña. Casino da Toja. Bueno, cuño. Bueno, este de Monte Carlo, que máis fino. Bueno, Manolo, vaya afinando a puntería, que ando mal do rile. Non veñas a... Hai 2 horas que estamos solteiros, Levan 2 horas na peluquería. Bueno, que me vas a dicir? Peligro. Cando están xuntas... Peligro. Peligro. Aí te quero ver. Merda. Desde logo que ben se está aquí, verdade? Sí, é aire puro todo o que temos, Sí. Sí, a min gustame moito o campi, eu veño moitos anos. É que en realidade a playa dame moito repelús pola area e despois así o fresquiño tamén. Eu sonche de monte. Xa se nota, que parte eres? Da parte de Ourense. E gustame moitísimo estar así debaixo dos árbores fresquiños. Mira, a verdade, mira. Oxe, Mencho. Outro día estivemos falando, Eligio e eu, do ano que ven ir facer outro tipo de vacacións, porque eu estou un pouco farta deste sitio. Está empezando a vir unha xente que non me gusta nada. A mí, outras vacacións noutro sitio gustaríame. O que pasa que, nena, o parné, por favor. Pero eso, de menos. Non é o de menos. E logo non levamos vindo aquí anos e anos compartindo os cartos, os gastos. Non é o mesmo, eu... Non traballa na xunta, logo? Non, traballa nunha fábrica traballa en informática igual co dela. Sí, pero eu teño que falalo con Manolo. Teño que falalo con Manolo porque así non se pode decidir dun día para outro. Para o ano que ven, cando chega o momento, falámolo, de acordo? Bueno, non, pero podemos xa planexar. Mira, esta noite que ceramos xuntos. Bueno, vale, pois esta noite falámolo. Ademais, falámolo. Manolo, bueno, co simpático e agradable que é, seguro que se enrolla de maravilla. Bueno, mira, agora en serio, Eric. Vais a selección española, Mira. Vale. Mira. Ei. Mira. Ai. Mira.
Para ejecutivos, mira, aí está. Outro día leí no moi interesante, no último número, sabes que teño toda a colección completa encuadernada. Falaba que en Estados Unidos, en Venezuela, en todas partes, sociedades modernas, sociedades tecnológicas, está experimentado, pero máis científicamente, este xogo como indispensable para relaxarse. Bueno, ejecutivos, ministros, pero creo que hasta Reagan, Hasta o presidente Reagan, Arre, coño, se xogamos nós non vai xogar Reagan. Supoño moi interesante, para mí non hai duda. Bueno, mira, vouche dicir unha cousa. Eu, como moi interesante, non a desprecio, pero eu sempre estuve con o círculo de lectores, desde pequeno. Non é igual, Bueno, non é igual, pero unha revista... Literatura, outro científico. Arre, coño, pois teño unha cultura que fixen a base de círculo de lectores. Bueno, sí, pero... E tamén dá moitísimos datos sobre este tipo de xogos da rana e di, ademais, sobre a sociedade competitiva. Que non por ganar e por perder vamos ser enemigos. Exactamente. Podo ganar eu, pero todos os anos vimos xuntos e... cojonudo. Estamos en unha sociedade competitiva e hai que competir. O que pasa é que hai que saber competir. E relaxarse, é outro término científico. Teño estadísticas, relaxado. estadísticas de todo, mira. Tira relaxado. A ver. Un pouco máis tenso. Hace aquí, tira para acá. Tiras aquí. Si tirases aquí, como tiraches agora, ten que entrar. Tira. Estou relaxado máis porque... Pero tenso, un pouco tenso. Porque non está a muller aquí. Ol. Non hai. Non hai... Bueno, cóllete. Panos. Eu penso que xa casi estás. Hai que gañar o douriño. Eu fago Claro, así un claro. pouquiño para aproveitar o A ver, tempo. bótame un pouquiño de laca. Mañá podedes pasar por ali e xa facemos as Xa contas. está, Penso que entón, xa xa está. Sí. Estás moi ben, eu que estou xa fatal, non? Non, estás moi ben. Bueno, Veña, Manolo. Hai que mollalas para que pesen, porque senón aquí co vento, mira. Bueno, está moi Ese mollada. Ese non vai moi Mira, interesante. mira, Está se fallando a revista. Non Manolo. abren a boca, abre a boca, Rueda, mira. Aí tes, mira, con canasta. Dos puntos, aí. Sin fantasmeos, Mira por aí, veña. Aunque la mona se vista de seda, mona se queda. Manolo, mona se queda. Non me digas máis. pero que decides? ¡Qué preciosidad! ¡Qué maravilla! Mira, esta tamén. ¿Ves? Así da gusto emplear os cartos na peluquería, Para que luzcan ben as Bueno, cabras. imos dar unha volta. Sí, veña, vamos poñernos a todos. Pagache de... Veña. Sí, non te preocupes. Vale. Veña, rápido. Hola, veña. Veña. Que marchamos a unha voltiña para tomar algo, non? E merendar. Sí. Bueno. Manolito, Raquel, a coller os libros de gallego, venga. El libro de gallego y a estudiar. Eligito, Miriam, lo mismo. Lo mismo, nada. Pero como sodes, deixados nenos Nada, que levan todo o día xogando. Sin concesión que... Vamos, coño, vamos. Vamos. Vai retorcida aquí. Portarse bien, Sí, señor. Nada máis placenteiro que tomarse unhas cañas na terraza do Movi, aquí en Sada. Este é un lugar obrigado de reunión para toda a xuventude sadense. Pero non só para a xuventude sadense. Nunca escoitaron vostedes esa frase de imos a Galicia, quedamos no Movi. Eso escoitas en todas partes, en Lugo, en Madrid, en Caracas. E hoxe, como a todos os sábados, estamos citados con vostedes, hoxe aquí no Movi, para facerlles unha nova pregunta dentro do noso concurso. Atención! O Ministerio de Obras Públicas e Urbanismo acaba de aprobar un ambicioso plan de melloras das estradas españolas, pero non é de estradas, senón de orientación do que trata a nosa pregunta. Atención! Para ir de Betanzos a Bilbao, hai estrada ou hai que facer a travesía por mar? Pénseno ben, envíen a súa resposta por tarxeta postal ao apartado 707 de Santiago de Compostela. Lembren que o premio serán... 1000 pesetillas. E que tal, gustache así, recollidiño ou así máis ben tipo punky? Sí, non, mellor así recollidiño. Sí, así moi informal, pero recollidiño para estar aquí no camping, mellor, sí. E que tal? Fai moito tempo que andades así no pan? Sí, xa levamos moitos anos aquí neste camping, 6 anos levamos. É que a ver se me entendes, estou no chiringuito, pero estou con os amigos aí no Paz, en Sada. Claro. Entón, vos levades ben, e tal? Aquí no camping? Sí. Estupendamente, nos levamos todas maravillosamente. É que a min contarme, a ver se me entendes, non é en plan de virovereo, que resulta que algunha, pois, bota así cousas na beira das tendas, basuras, e que non deixas abrir latas, era verdade, non? Non, muller, non, nada deso, ao contrario, somos todas moi boas amigas, deso nada. E cando non tedes así moito que non fai moito tempo, o que?
Pois cando está o tempo así mal, cando está bon xa vamos á playa, e cando está mal, pois entón xogamos moito ao parchís aquí. E polas noites tamén hai algo de bingo, sabes? Ai, aquí lle damos duro aos xogos. Non perdemos o tempo, non, aproveitámolo ben. E hasta teredes visita e todo. Temos visitas. Tipo salita de estar con flores, non? E logo temos o noso xarrón de flores ali na mesa, temos de todo. E cando chove, non sei... E cando chove, eso, que é un pouquiño así deprimente, pero bueno, o malo son as calles, muller, que tiñan que estar asfaltadas porque están todas cheas de barro, que caen os nenos, máncanse e fanse... Ah, claro, eso é o peor, eso é o malo, pero bueno, o demais todo moi ben, moi ben. Pois sí, home, sí, Manolo. A min isto de vir todos os anos aquí ao camping gustame, estou ben. Pero hai unha cousa que non me gusta, ademais me cabrea. Hai xente que ven aquí a aparentar, coño, a aparentar o que non é. Nada. A aparentar. Por exemplo, todas estas tiendas, todas sucias, guarras, todas estas tiendas eu as tiraba, porque está mellor unha rulot aquí posta no camping que todas estas tiendas. As tiendas non... Que coño me tiras de unha folga? Pero si non estou falando de Manolo. Xa sei, hombre, xa sei. Pois parecía, Non, xa máis eu teño esa tenda porque creo, se quixéramos ter unha outra máis grande, podíamos. Pero esta vai fenómeno porque somos 4. Ten 2 habitacións, 4 plazas, e unha pa Mencho, pa min, unha habitación. Pa Manolito, e pa Raquel na outra. E pa que vas a querer aparentar máis? Exactamente, pa que? De eso Digo, estamos falando. Unha tenda modesta, unha tenda bonita, limpia, e chega, porque... Exactamente. Despilfarra. Outro carajo máis, estamos falando do mismo. A ver, que coño, aparentar coa cámara. Eu tamén teño unha cámara, non veño aquí ao camping a filmar coa pá. Que carajo me importa que sea la gallega, como se es andaluza. Vete normal. ¿Qué pasa? Vete normal. Como es la televisión de cualquier parte, España es una. No, eso... Esto, Manolo. Manolo, atende. Olga, coño, atiende aquí. Estamos de camping que non estamos aquí. Por exemplo aí, Olga, Manolo. Mira esa chalana que hai aí. Eu tamén teño un barco, un yate, pero non o meto no camping para aparentar que teño un barco, coño. Sin ir más lejos, un caso que nos pasó a nosotros el año pasado. ¿Dónde estuvimos? En Marbella, en Puerto Banús. Estuvimos con toda tranquilidad do mundo, tomando unos refrescos no mismo chiringuito que estivera... Acordaste. Estivera a muller esta, a Presley. A Presley. O Boller. A Chabeli. Chabelis son iguales as dali que as daqui. Chabelis aí en todos lados. Estaba tamén a... Unha que é moi famosa, unha rubia que, bueno, me saen todas as revistas. Sí, como... Sempre, sí, Gunilla ou Bismarck. A Gunilla esta, a rubia Ai, esta. a Gunilla, sí. Xa estuvo aquí, cuidado, xa estuvo traballando, xa estuvo un día na televisión galega. Pois, chico, eu, con toda a naturalidade do mundo, estivemos ali. Claro. E nunca cho contei, cho contou de casualidade, quer dizer que non hai por que presumir. xa te falado. Pero... Xa me lo contar alguna vez. Bueno, non sei. Bueno, é igual. Quer decir que ibas polo mundo con toda a naturalidade. Estás con un e tens que alternar con quen sea. Pero estas ganas de aparentar o que non sei. Bueno, coño, Manolo. Somos modestos, pero sin ir máis lexos, nós se vamos con elas tamén por ali, por Torremolinos por aí, sinceramente, Mencho e Olga chaman a atención porque o seguían porque se dá a volta a xente. Non hai ni que... Francamente, xa sabemos que hai por aí chavalas máis novas e cosas, pero a mí que coño me están contando. Exactamente, nos non además, aparentamos non é por con nada. elas. Vas a Puerto Banús, e todo o secreto está no que te vistes. Te vistes como si vamos a marchar. Compras na mesma boutique, que compra Gunilla, te pos o pelo como se pon Gunilla, eres como Gunilla. Bueno, vamos. Bueno, temos que merendar. Vamos polo viño, non? Vamos cenar, Bueno, nos vamos buscar o viño, vale? Vale, vamos polo viño, pero preparamos la comida. Que viño traemos? Tinto blanco, ¿no? Tinto blanco, vaya. Blanco, son tardedes, Un minuto. Rapidinho. pronto, 20 minutos. Un minuto. Bueno. Un pouco máis, mira, Estamos preparando. Bueno, pero... 2 minutos. Pero sin pasarse, sin pasarse. Amigos meus, a praia de Sada, pero la das Mariñas. Aquí, ao pé da ría, frente ao Bremo que a beira a Ponte de Eume, imos cunha nova pregunta dentro do noso programa. Poñan moita atención, porque esta é unha pregunta que non ten nada que ver con baleas nin con modernismo. De todos é sabido que para ir de camping precisase, cando menos, unha tenda de campaña. Pero a nosa pregunta é a seguinte: para que serve unha tenda de campaña electoral? Pénseno moi ben, envíen a súa resposta en tarxeta postal ao apartado 707 de Santiago de Compostela. Non esquezan que o premio serán 1000 pesetillas. Moito
estes homes, Ai, cala, por Dios, cala, sempre fan o mesmo. Pasa nada. Estamos aquí con Viña pa comida. Viña pa comida. Por fin. Sin sulevarse. Ui, que no tontono. No tontono non vexo aí os rapaces preparados para Que cenar. rapaces se chaman? Miriam. Manolito! Elijito! Pa acá. Ala. A ver, Veña. siempre hay que estar esperando, Que chaval. estes- Me Bueno, cago en 10. Bueno, Manolito, por favor. Coño, Elijito! ven aquí, Manolito, ven aquí. Elijito, ven aquí. Me dan unas ganas... Un momento, me da igual, por solidaridad con Manolito. Manolito, me dan unas ganas de meterte un Manolo. sopapo, coño. Me cago en la leche, me dan unas ganas de meterte un sopapo, Elijito. Se acabó la pelota. Ale, ide cear, veña. A cear. Ala, A cear aí tranquilos, Tranquilos. Elijito, Manolo, ya no escoitar por o ruido favor. das moscas, Calma. Bueno, veña, imos cear que... Xa vai ser hora. Coño. Bueno. Que? Non bebemos nada ou... A ver, vamos a ver. Blanco tinto. Para min tinto. Ti queres blanco. Eu blanco tamén. Blanco para as mulleres, tinto A ver. para os homes. Parece unha casualidade, parece unha coincidencia, pero non é. Non, porque nacemos dunha forma e nos desarrollamos. É unha casualidade, somos morfológicamente distintos, necesitamos beber cousas distintas. Onde claro. Maravilla de cena. Que fixo a tortilla, ti? E eu estuvimos falando hoxe pola tarde na peluquería. Peligro. xa sei. Bueno, Pois xa non fales. No, tranquila, estamos un país libre. estivemos falando da viaxe do próximo ano para as vacacións. Fenomenal. Liga Italia. A Bueno, Italia, Italia. cojonudo, Atenas. No, pero... Ai, Eso che dixen, Olga, que temos moitos problemas económicos e non vai poder ser. Que? Manolo, por favor, pero ti non te das conta de que prometiches unha cousa para este ano? E che desprometín? Non, Se está prometida se mantén a promesa. pero dúas cousas a un tempo non se poden levar. Ou Cuidado. é unha cousa ou O é a mellor outro non outra. pode, eu podo perfectamente. Pero que pronto o problema, que necesidades tes ti? Ai, bueno, Aquilo sigue igual, non hai problema ningún. Bueno. Eu non che vexo que tenes Xa ningún problema. falaremos. Bueno, falamos Bueno, o que queiras, vamos, pero a ver, non hai problema ningún. Unha cousa, vamos a ver, Manolo. Comendo chorizo, coño. Non o pode comer o señor Revilla, que é o propietario, te estás comendo chorizo, non pasa nada. bueno. Vamos a ver unha cousa. Dame a impresión de que somos tercermundistas, coño. Manolo, teño unha posición superior a ti na fábrica, por sorte na vida, porque surdiu así. Bueno, Non importa. o caso é que cobro máis que Manolo. Bueno, vale, eu agora digo, coño, vimos todos os anos xuntos, estou disposto a compartir económicamente e afrontar os No, gastos. no. Elegio. Aquí cada un, Gracias. Xa sei que sí, pero afortunadamente non fai falta. Porque dá igual. Estamos nunha sociedade moderna, se non se pode ir con cartos, se vai con cartos roxos, con números roxos. É igual. E vamos, se eles van a Italia, vamos a Italia. Bueno, Manolo, xa Pero falaremos. andamos xuntos porque non vamos a chegar hasta Italia. Onde está o problema? Bueno. Arre, coño. Xa falaremos do tema, A ver se Claro, comemos claro. un pouco tranquilos. Para o ano que ven xa está. Cenar. Pois nós tamén temos un problema. Chorizo este. Nos, Sí, temos que lle poner a ortodoncia a Eligio. bueno. A Ontorcia, a Eligito, Ortodoncia. como se chame. A Ontorcia, a Eligito, eu non lle poño hasta que aprobe a asignatura de galego. Non lle poño, porque non lle poño os dentes para que non sepa falar. Hasta que aprobe a asignatura non hai Ontorcia. E como queres que fale ben o galego? Se non pode pronunciar os xis, cos dentes como os ten. Pero que? Pero eso non é un problema da Olguita, Ontorcia. perdona, é unha parvada. Bueno. É unha parvada, porque Manolito, que non ten o problema do Dontorcia, Ortodoncia, Manolo. bueno, coño, igual, mencho, non seas quisquillosa. Oh, O chaval que non ten ese problema tamén suspendeu o galego. E cantidad de españoles insignes, non me convence. como Manolo Santana, como Maciel, que ganou Eurovisión, como a chavala esta Ana Belén, que iu para ganar millóns de pesetas e non ten nada de... Mira que dentadura teñen. E che vou deixar un exemplo máis claro. Temos un fulano aquí no goberno, en Galicia, na nosa comunidade, un fulano Mariñas. Mariñas, Mariñas. Carajo, Mariñas, como se Mariñas. expresa Mariñas. E mira como ten a boca. Mariñas non ten problema. Mariñas é pa dentro, como os O ten. problema de Mariñas é que ten boca de político e a ten un Pero pouco es, asubiada. eso o único que quere dicir é que Mariñas ten outro tipo de odontorcia. Ontorcia, coño. ortodoncia. Bueno, carajo, ontorcia, coño, non sei, non, está descrito. Además, que máis dá? Que máis dará o tema, carajo? Claro. Que hora é, Manolo? Os chavales, pa cama. Bueno. Está Nenos, pasando tempo. pa cama. Veña, dadelle un pico aquí a papá e pa cama, Chavales, Niña, hasta mañana. Vale. Eligito. Preciosa. Manolito. A dormir, E non faga de ruido. Hasta mañana. Oíchedes? A dormir, A dormir. Ala, Adiós, Miriam. Eligito.
El hijito. Adiós, que? Un vino aquí. Fillo meu. El hijito, Veña. quero unha noite tranquila, sin soñar, vale? Non quero palabras que por aí, Veña, Eso non que deitademos creo máis, pronto xa, Por lo menos, Paso os postes aí inmediatamente. si soña que soñe en galego, coño. tío es Bueno, antipasiado. caralho, como te quedas callado. Pero que coño fa? Debe ser o niño xa. Estamos en familia. Caramba, estamos en familia, home, estamos en Pasa familia. nada. Pasa nada, non te poñas colorada, Menchu. Hai postre? Hai postres? Pois postre, non sei se haberá, porque... Paso de postre. Trouxeche Sabes que quería eu agora? Un cubatita. Na copita. Eso sí que tengo. E un cigarrito. Vale, toma. Hai sorpresas, hai sorpresa. Hai sorpresas. Hai unha sorpresa para vos. Peligro. No. Peligro. Vete, primeiro el cubatito da Que sorpresa. traiga cubatita. A sorpresa. A sorpresa está aí preparada que non vai haber ningún problema. A ver, dale cañita aí a sorpresa. Bueno, dale cañita aí. Coca-Cola. A ver, Temos aquí unha sorpresa preparada para animar esta noite. Se podes recoller un pouco aquí. Sí, xa recolleu. O poño aí na mesa dos Ahí está. Ahí está. Ahí está. Baja un poquito, baja un poquito. ¿Qué? ¿Cómo que quitar? Hai que controlar que son as 12 e... Cuidado con puro cambio. Jornida, este es un fenómeno. Este estuvo traballando, pues, lleva 20 anos traballando. Estuvo otro día na Galega, tiñan que salir, e lle di unha das chavalas que estaba indispuesta. Tipo que un traballador, indispuesta ni nada. A ti te pago para trabajar, nada de indispuesta. Ademais, ¿sabías cantas veces tuvo que traballar indispuesta? Jordan é fenomenal. Ten uns arreglos musicales e coherencia. Cada verano... A mí como Perales. Eso non baila nada. Bueno, Perales. e por que non xogamos as cartas, por exemplo? Trae mala ya. Pero dentro. Trae mala. Dentro ahí. ¿Qué coño? Venga, recogiendo. Ahora avisas, Esta mañá. No, mellor vides vos. Día que vamos marchando. Vai ser que proteste a xente do camping. Eligio, esta noite non se sale. Esta noite llevamos dar uso a Non caravana. tardamos nada, Nada, unha patada. Venga. Unha patada. Sirve el traguito. Carallo, como está el personal. Hai que comprar un amplificador deste para la ruleta. Vaya caña. Pero A da ver, gusto. guapos mozos, xa está preparado, veña. Va. Da gusto, coño. Está... Pronto. Tranquilidad. Manolo, que esperen. Que se jodan, que esperen. Hai que facelas esperar, facelas interesantes. Que se jodan. Vamos para allá. Carallo. Pasa para acá, Toñito. Ciérrame la puerta de la caravana. Tira para acá. ¿Qué? ¿Cómo va esa temperatura? ¡Estupenda! ¡Salud! ¡Energía! ¡Disciplina! ¡Ay! ¡Coño! ¡Falando de disciplina! ¡Manolo! Eligio. ¡Pásame a toalla! El chiringuito, el chiringuito, ¿por qué me gusta tanto el chiringuito? ¿Qué, Manolo? Estás contento, sí, eh? Home, feliz. Vaya noite, que pasamos? Estelar. Desde logo, que satisfacción comprobar de vez en cando que
se acertou, verdad? Home, Unha vez na vida, pero se acertou. A verdad, Manolo, é que este ano lle demos uso e abuso á caravana. Estou me animando, Igual en septiembre mesmo que me meto co fregaplatos, caravana de mulleres. Pois estaría ben, Porque con dúas caravanas é outra historia. Sí. Hola, Mari. Vaya visita, Jojo. É que contaronme que aprobaras. Home, xa, todo verano libre, bueno. Caramba, xa te vexo eu. O do Rubio, aquí, O Rubio e todos os seus amigos, que estaban todos, buah. Sí, yo alto aquel da Kawasaki tamén Todos, viñeron con nós coa discoteca pola noite. Ata as 5 da mañá. Oye, Sergio, mira aquí. A min está me caendo unha cantidad de pelo, pero unha cantidad de pelo. Eu teño un problema co pelo. Mira. E non podemos, Vale, coño, no noso chollo non se pode, Manolo, é presentable. Manolo, hai que dormir máis. Eso é normal, home. Tes a edad que tes que quero pelo. E máis despois dunha noite como a de onte. Ten que quero pelo. Arre, coño, mira pa aquí. Non tires que cae todos. Perdido. Ven para acá. Perdido. Bueno, eu consuelo. Ben todo, bueno. Pasámolo na discoteca ali todos, moi ben. Moi ben. E que tal? Ao final se enrollaron en plan máis ou menos ben, Concha, non? Home, algún que outro enrollouse, non? Non se lles pode permitir que nos tomen de número cambiado. Hai no moi interesante, onde? Non sei se era que eu cabeza para as fechas a túa. No mes de abril do 85. Da revista. Da revista, moi interesante. Abril do 85. Había un póster gigante. Sí. E dúas recetas. Unha macrobiótica, unha naturista, para a caída do pelo, e outra como cósmica. Facía unha comparación. Un autor con tratamento ultravioleta, ultrarroxo, tal, non sei que. E outra, bueno, outra naturista, pois con ovos, con setas, con trufas, non fixe ninguna. Consecuencias, caen no meu pelo. Eu tampouco... Me dan ganas, ir a colección, coller abril de 85 e poñer unha solución. Eu tampouco estou con ninguna receta, mira como teño a cara, mira como teño o pelo. Se li quedara a cuidarme, tiña unha melena cojonuda. Tampouco é cuestión, pero... Con algunha de E xa sabes que non é que che dé aconsello, é que teño máis vuelos, non sabes? Sí, xa sei, xa. Pero ti de paso, como estás así, que tal, ti de paso fálalle de min. Bueno, podería falarlle de ti un pouquiño, non sei. Ti anda falando por min, Falei, non sei, non vexas. Un día que saíamos todos pola noite así, poderíamos ir... Tamén de Draki, non, de Draki. Bueno, un pouquiño, invitaban eles, claro está, Eso xa o primeiro. Que non nos tomen de perdilles porque viñamos de vacación. Bueno. Nada do Paraguai. Manolo, te vou dicir unha cousa, O do pelo hoxendía é unha ciencia. Mira, nas revistas todas, por exemplo, no círculo de lectores, é dicir, vas ao peluquero e o peluquero che pregunta como se vai coa muller, os nervios, tal cual. Xa sei. Sí, porque hoxe cando cae o pelo non cae porque o cuero cabelludo externo, cae por mil cousas distintas. Antes se pensaba que sí, que era por debilidade, pero é como no pé. Na planta do pé está todo. Está o fígado, o corazón, as orellas, os membros, os brazos, as pernas, os dolores de cabeza. O pelo creo que igual. Para un momento, Manolo. É como polo iris igual. Polo iris se pode facer un diagnóstico. Polo iris, sí. Para un momento. Por exemplo, vas ao peluquero, te mira o pelo, o tipo de caída que ti debes ter, eso do fígado. Hepatitis. Eso do fígado, Manolo. Eu tive hepatitis que eu tiña 14 anos. E eu estuve dicindo mencho constantemente. Do meu fígado tiña que ter un réxime. Estás loco, neurosis, estás nervioso, nada. É fígado. Se dixen, o teu? Nervios. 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 O teu nervios. Ti non Sí, durmes ben. estrés. Ti non durmes ben. Estrés, nervios. Non durmo, sí, Nervios. señor, sí, señor. Hai que tranquilizarse. Hai que tranquilizarse. A ver como vais a xente. Manolito! A la ducha! ¡Elejito! ¡Lo mismo! El chiringuito. ¿Cómo les gusta tanto el chiringuito? E además eran rapaces de pelas, Ai, sí. Sí, sí. Conta, de pelas. Finoles, non, distes? Uns coches, Mari, que non vexas ali. Todos, un Ibiza era moi bonito, todo posto. Logo unhas motos tamén, E ti que de levabas a maravilla. faldiña, a minifalda? Sí, home, non. A minifalda é un nique cortiño por ali. Sí. E ali bailando Fliparía, con todo. non, ti flipando, tirándote da moto, xa, Non non? vexas.
Había que facer algo para chamar a atención, non? Pois veña, po ano que ven xa sabes. Xa o temos xa todo Sí, todo articulado. posto, todo. Xa me dixeron a mí, bueno, xa levarás algunha amiga o próximo día e... A ver, moi ben. acórdate de min, Unha ducha fabulosa, así, fría, despeja. Manolito, Elijito, Manolito y Elijito. ¡Al chiringuito! A ver, tienes 15 segundos para salir, ¿eh? Manolito, Eligio. Unha tenda fabulosa esta. Esta, para os rapaces son mellor que hai. Esta é unha tienda infantil. Bueno. Perdona, Manolo, coño. Infantil non, para rapaces. Estupenda, por chaval, estupenda. Ahí está, mira, a primeira. Mira, as raparigas. Espabilado, te dixen sempre. Porque eles son listos de Mira, Raquelita, buenos días. ¿Qué tal, Raquel? ¿Qué tal? ¿Cómo dormís? Hola. Hola, Miriam. ¿Qué tal? Hola. Mira que pillas, ¿no? Pasando, Pasando, buenos días. racaneáis, xa falaremos. Federico Delgado. Manolito, Mario Amarillo. ¿Qué, Manolito? ¿Qué? El alemán. El alemán. Este, chaval. Ay, pero qué cariño da este nene. Veña, que hai pouco tempo. ¿Qué? A ver si pasamos un día bonito, ¿eh? Espabilar, ¿eh? Manolito, apúrate. A ver, Raqueliña, ¿qué? Elijito. Bueno. Bueno, a ver, chavales, ¿qué? Bueno, ¿qué? Chavales, ¿qué tal dormiste? Bien. ¿Cómo? A ver, ¿qué ha suspendido aquí galego? A ver, ¿cuántos aprobados hay aquí de gallego? Ninguno. ¿Cómo se dice? Vamos a preguntarles en galego. Hay que falar galego. Estamos todo verano sacrificándonos nos por vos. Va, a ver, ¿cómo dormiches? Ben, bueno, pues a ver, hombre, Muy bien. espabilar, ¿eh? Bueno, vamos a ver, vamos a empezar el día, ¿eh? Van a suspender. En septiembre van a suspender. Para eso estamos nos aquí. Como suspendan, van a traballar. Bueno, vamos a empezar con relajación. Vamos, collendo aire. Ahora, soltemos o aire, expulsamos aire, baixamos brazos. Sí, coello, Manolito. Sí, Collemos mira el el hijito, hombre, mira el hijito. Aire arriba, abajo. Respirar a pleno pulmón. Respirar a pleno pulmón. Bueno, vale. A ver, el hijito, ese pecho. Pecho fuera. Vamos, pecho fuera. Neniñas, no, vosotros no, ¿eh? Bueno, ahora, las duchas, ¿eh? Un momento. Manoliño. Eligio. Son tuyos. A ver, muchachos. Higiene y limpieza, ¿eh? Tenéis 30 segundos cada uno para ducharos y volveros, ¿eh? 2 minutos, ¿eh? 2 minutos para todo. A ver, en fila de India. Ducha fría. A ver, Angelita, muy bien. Tú de último que estás más altito. Coño, un poco de compañero de último. Por altura, hombre. Vale. Bueno. Un momento. El hijito, date un afitao que xa se nota a barba, ¿eh? Bueno, a ver, marchando con alegría, ¿eh? Cantando. El chiringuito, venga marchando. A las luchas. El chiringuito. A las luchas, ¿eh? El chiringuito. 2 minutos para los 4, ¿eh? 2 minutos. El hijito, cuidado con la boca. Manolito, hombre. Esa fila, Manolo. Pero mira, ese chaval, qué necesidad, coño. Manolo, Manolito, pero tamén é bonito velos crecer os rapaces. Mira, el hijito, xa ten barba, eso, Hombre, sí. ¿Por qué moreno? Anda, coño. Manolito, como el rubio, camomila. A ver, veña, desayunar. A ver, desayunar. A ver, ¿qué queréis? Zumo de naranja. Sí. Pero esto qué? Pero A ver, estás mala A ver, Isabel. hombre, movednos un pouco. Arrímate para aí. A ver. Vente aquí, madre. Elas sempre están cómodas, nos en costa. Pasa para acá, pasa para acá. Cojonudo. A ver, veña. Eligio. De todo para mí. Zumo, café, tostadas, de todo. De todo para min tamén. A ti sin mermelada, non? A ver, para Non quero mermelada que espera un momento. Pon aí el chiringuito. Oño, si non, non. A ver, ¿qué? Tranquilo. Hoxe último día, Tanto hoxe non comemos aquí, Encantada. Que xa Hoxe son vamos a pouco comer fartos. todos de parrillada por aí, vale? Vale, Invito vale. eu, Sentouvos malo chiringuito. Invito eu. No, chiringuito fenómeno, mira como vai. Café, Eligio. Sí. Olha café. Hai 25 anos, ano arriba, ano abaixo, un grupo de intelectuais e emigrantes galegos nas Américas decidiron facer algo por recuperar a nosa identidade nacional creando o Laboratorio de Formas de Galicia, cuya primeira expresión material na nosa terra foi o complexo cerámico do Castro. Dentro deste grupo de artistas atopábase Luís Seoane, autor deste fermoso mural cerámico que engalana a entrada deste complexo aquí moi pertiño da vila de Sada. Luís Seoane morreu hai algúns anos deixándonos unha obra impresionante dentro do seu facer artístico e intelectual. E precisamente de Luís Seoane vai versar a nosa derradeira pregunta do día de hoxe. Moita atención.
cal era o segundo apelido de Luís Seoane? Pénseno ben, envíen a súa resposta en tarxeta postal ao apartado 707 de San Marcos en Santiago de Compostela e procuren non equivocarse porque o premio será de 1000 pesetillas. E ademais, como prometido é débeda, imos dar lectura ás 3 primeiras postais que nos chegaron acertadas ao noso concurso e que estarán connosco a próxima semana para recibir este orón do premio. Eles son Jesús Parcela, de A Coruña, María Dolores Fernández Rodríguez, de Ourense e, ademais, Pilar Torres Caldas, de Portonovo, Pontevedra. A todos eles esperámonos a vindeira semana. Que? Os chavales xa teñen que estar aquí na ducha. Ai, que duro eres con eles. E despois, queren un balón? Un balón. Bueno. Queren unha bici? Unha bici. Cuidado. E se queren un sopapo, levan un sopapo, Non, pero non hai que ser tan duro cos nenos, home. Por qué? Eles necesitan unha autoridade para ter a quen respetar. Ese ten un respeto. Pero non ten, non... Respeto sí, pero medo non. Pero eles non teñen medo. Mira, Eligio, o caso de Don Ángel, coño. Respeto O o que hai caso que de ter. Don A Don Ángel tedeslle medo. De sonar. Bueno, coño, bueno. Don Ángel, na empresa. Lle teño respeto, el tamén, todo o mundo, porque sabemos que Don Ángel, se funcionamos mal, nos manda unha chave inglesa a cabeza, pero eso é respeto, coño. Medo. Eso é respeto, porque un home sabemos que manexa ben a ferramenta, é un home respetable por eso. Bueno, xa está, Ale. Bueno, Imos acabar o tema e xa está. Bueno, aí está o chaval, mira. Mira. A ver, denos, revisión. Non fai falta tanto tempo A para ver, ducharse. Miriam, ¿qué? Uñas, ¿qué, Raquelita? Guarda A esta ver, aí, esas Olga. uñas. A ver esas Muy manos. bien, guapas. A ver, A ver os nena. dedos. Así da gusto. Olga. Que, Olga? Onde está o problema dentro do fiaído, dentro do... Os dentes de arriba, ponte de perfil. ¿Qué Os tal? dentes de arriba, mira. Bueno, me carajo, bueno. E logo, non Nada. Bueno, veña. Elijito, perfecto. A desayunar, naranjada. Veña. Naranjada. Naranjada por todos. Esperando uns por outros. Todos iguales, sin favoritismos. Adentro. Ala. Vale. Moi ben. Vale, fenómeno. Bueno, agora ni pío, que vou falar eu. Hoxe último día. Miriam, Eligito. hoxe non vamos a comer aquí, vamos todos a celebrarlo e a comer de restaurante, non a parrillada. Moi ben. Así que hoxe non hai clase de gallego. Momento, hai algo que aclarar, Eligito, que a veces entendemos mal. Non hai clase teórica, non hai que estudiar, pero hai clase práctica, No restaurante vamos estar falando e ver como andades, No restaurante, nas vacacións e traballando. Manolito, hai que botar unha man, a desmontar a tenda. Ala. Ala, Miriam. Neniña, Raquel. ala. Raqueliña, a botar Toma. unha man por aí tamén. Ala, vete con a man, sí? Onde Axudar estorias dentro? Que E doblade ben as sábanas, Ben dobladas. Manolito espabila, Eligito papando moscas, como sempre, Eligito, que? Pero papá, si la tienen las nuestras. Como? Que la tienen las nuestras. En que idioma me estás falando? En castellano. Que asignatura suspendiches? Gallego. Como se di? Pero papá, se atendaron en oso. Muy bien, Eligito. Manolito, toma ejemplo. Manolito Bella. Manolito. Eligito, unha cousa. Se unha tienda é a mesma para xogar e para estudiar, é a mesma para desmontar. Hai que ser solidarios, Eligito. Veña. Alá. Manolito, vente estabas falando con Eligio. Manolito, aí, sin pegar zampada. Hasta que outro non fala... É un instinto que teñen eles dentro. Manolito, sala ti en fino. Sala ti. Unha cousa teño clara. O ano que ven vamos de vacacións, pero sin chavales, un incordio. Eligito! A Italia. A Italia. A Italia. A Italia. A Italia, A Italia. a Atenas. Un momento, ainda me tes que comprar o fregaplatos, Bueno, tranquilidade, que problema? Frega platos e Bueno, Italia. tranquiliño, xa falaremos, xa falaremos. Eligio, pon chiringuito. Pero que problema tes ti co frega platos? Nada, Frega nada, platos non e teño tes as ningún. vacacións en Que Italia. teñamos la festa en paz. Outra cousa, ademais, bueno, se vamos a Atenas, aí en Italia, pasemos por Andorra e collemos un frigorífico. Ai, bueno. Claro, Pero además, eu penso que se falo con Don Ángel, que problema vai a ter en prestar... Bótalo unha man. Ai, non te fíes. Eligio, botas unha man. Bueno, coño. A Italia. No, sí. Bueno, xa falaremos entón, Bueno, para o ano nada, que non ven. Eu saberei iso. Que sea, botamos unha man. Atenas! Eligio, dalle caño chiringuito. A ver onde deixamos os nenos, Bueno, de non xa se verá, pero penso que nos tamén temos que ter unhas vacacións, non? Las chicas sonriendo, nos mi cocina, se ponen como locas y prueban mi sardina. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito. Vamos a montar un brindis, Sacarina. Vamos a brindar con un viaje a Italia. Chichichi, chichichi, Bueno, Grandena. chichichi, chichichi, chichichi. ¡Ay, pues, Pero
bonita la francesa, pechuga la española y almejas a la inglesa. El chiringuito